Coa música dos gaiteros de Goián baixo a carballera do páramo, deu comezo a homenaxe que os veciños do municipio renderon ao seu poeta máis ilustre. Acompañado da súa dona, López Casanova seguiu moi emocionado a ceremonia presentada pola directora teatral Tareixa Campo, que arrancou cun recital lido por rapaces de varios poemas do autor sobre o páramo, moi presente na súa obra. Páramo se relembro, cando abro a fiestra da mañá e me chega un ar limpo do tono dende o páramo e vexo a terra aberta en sucos como pechar entón os ollos e volver a aqueles anos nos que a xente andaba entre alambradas co fusil. Logo leuse un manifesto na honra ao poeta por un dos promotores do evento, Pablo Armesto. Seguir honrando as persoas boas como Arcadio e recordar en definitiva sempre a todos os que aman e fan algo por nós e pola nosa terra sen esperar nada a cambio. Amigos, autoridades municipais e provinciais desfilaron pola tribuna destacando a súa magistral literatura, influenciada polos máis grandes da poesía galega como Rosalía, Eduardo Pondal, entre outros. Manuel María é poeta da Terra Xá, Ánxel Fole, prosista do seu Lugo, cidade. Noa Moreira, poeta de onde altos cumios xa, e Arcadio do rural páramo para a nosa felicidade. Os tempos pasan, pero as obras quedan. E vai a quedar a túa obra escrita sin lugar a dúbidas, pero tamén vai quedar esa lembranza que os veciños do páramo, representados por todas as asociacións, quixeron deixarche. Presente no acto tamén estivo o presidente da Real Academia Galega, Alonso Montero, quen ensalzou a figura do que é, desde o ano pasado, membro honorario da Real Academia. Arcadio López Casanova é desa raza de escritores que un bo día, no caso del moi novo, adolescente realmente, atópanse no seu camiño coa palabra, atópanse coas palabras, e decátanse que as palabras, ademais de seren esas pequenas ferramentas coas que nos falaban os anais, nos pais, os nosos irmáns maiores, os veciños, que as palabras, moitas deles teñen un fulgor especial que só os grandes poetas atopan. A última palabra, coma non, a tivo López Casanova. O intelectual e catedrático lembrou a súa infancia no páramo. Por momentos, costoulle conter a emoción, sobre todo, cando falou da súa avoa pola que tiña devoción. A señora Manuela do Caseto, que foi, que é e que será unha figura mítica e decisiva na miña vida, a quen dediquei o meu libro Liturxia do Corpo, do tempo do páramo, o poema despedida. Quizáis, e así o apuntou algún crítico, o máis espidamente dramático que escribín. Rematou o poeta paramés a súa intervención recitando en exclusiva aos presentes un poema do seu último libro titulado Arcadio na casa do páramo e que se publicará o próximo mes de setembro. En evas sobre a casa grande do páramo, en a infinda soidade branca desta mañá, acóllome o que xa non teño. Outro dos momentos emotivos foi cando o poeta procedeu o descubrimento do monolito de pedra construído por un cantero de palas coa colaboración do Centro de Artesanía e Deseño. Moi emocionado porque son as xentes miñas e a terra miña. Moi agradecido, o que é un recoñecimento para min dun enorme valor afectivo, dun enorme valor sentimental. Porque malia residir actualmente en Valencia, foi aquí, no páramo, onde o intelectual sentou as bases do medio século de traxectoria literaria. Todos os anos viña, e ben, aunque siña, pasar o que dixo ir, máis unhas horas, e comer ali e estar con súa avoa. Mi irmán leva dedicándose, lembrándose do páramo desde os seus comenzos de poeta. E eu fui un testigo de eso porque levame anos e leíame el, sendo nenos os dous, leíamos poemas a min. E fui un alumno do pai del e máis dun tío. A homenaxe finalizou cun caloroso xantar de confraternidade no campo da Feira.